A canteira, da asociación Andai na Canteira, do Puntal, de Neda. Vamos de transatlántico, de vacacións. Vamos cos Reyes de Inglaterra. Tengo una colombiana que me tire todos los días y una mexicana que ni yo sabía, otra en San Antonio que me quiere todavía y la PPR que estoy una dominicana que Como morreu a señora, pero resulta que a señora foi a San Andrés e volveu. Miña nai é unha cabrona porque eu iba a ser o rei seguinte. Teño que esperar. Está aí, están aí as dúas. Están as dúas, aí está Camila e máis a reina. Eu son o aspirante rei. Ben, o de sempre, as discusións de que se chove, que se non chove, é o noso, nos encanta. Nos encanta, que costa traballo arrancar, despois da pandemia hai un antes e un despois. Costou traballo arrancar, pero bueno, o estamos conseguindo. Como é unha canción sola, vamos falar da enseñanza e cultura, esas cousas. Non vamos dicir nada contra o alcalde. Non, vamos perdonarlle a vida esta vez. Esas palmas, Pere! Se a ti te importa a sanidade, se a ti te importa a educación, mira moi ben.